Ainda non comenzou a tempada de pesca fluvial, a tempada de pesca continental, pero para a Nove Televisión sí, porque estamos na Limia, estamos nunha zona estratégica para a natureza galega, estamos no que queda da antigua lagoa de Antela, din que era o mar interior galego, en toda esta zona alta da Limia, unha planicie enorme nesta zona galega, donde sigue habendo unha importancia tremenda para os pasos de aves migratorias e en xeral para toda a natureza. Pero nós estamos tamén para pescar e para falar de pesca no obradoiro de Sandiás. Estos areiros de Sandiás son tamén parte do que queda desa mítica lagoa de Antela. Pero imos aproveitar, xa que estamos aquí, pois para ver un par de paxaros. Hola, Alberto. Toca Alejandro, Que tal? Unha aperta. Como estás? Ben, por aquí estamos. Xa funcionando a xornada de montaxe? Sí, xa levamos aí media oriña, xa estamos armados a obra e nada, invito-vos a pasar, tal alegro de xente? Vende público? Sí. Vale, pois está David Acosta montando moscas, está Guillermo Piñeiro tamén montando moscas, estou eu cos canas, Sí. e temos un par de tendas tamén, está EJ Pesca a Mosca, está unha tienda chamada Agropesca Rosa. Pasa. Moitas gracias. Hola, buenas. Hola. Sí.
Estamos con Marcos López, que é un dos socios de O Peixe. E, bueno, Marcos, que tal esta primeira xornada de montaxe aquí en Sandías? Pois moi interesante, a verdade é que hai moita xente coñecida, xente da sociedade, están facendo cousas novas, vimos como se monta un baixo de línea moi ben feitiño, que flota moi ben, vimos como se montan cañas, hai produtos de montaxe de moscas moi bons, de moi boa calidad. É verdade, veño con miña filla, que tamén a quero introducir neste mundo da pesca, ten 12 anos, e tamén está moi interesada e gustalle moito. É unha forma de aprender moito, además, antes de empezar a tempada, de socializar entre todos, de poñer ideas en común tamén, claro. Sí, a verdade é que é un gusto sempre antes da temporada poder xuntarnos entre todos, empezar a, digamos, a quentar motores, non? Poñémonos xa, nos facemos ganas uns aos outros, vemos toda a xente que levamos ao mellor 6 meses invernos, empezamos a compartir impresións, falar de cañas, de unha cousa e outra, digamos, como preámbulo da campaña. Bueno, e como ves a temporada aquí na zona da Limia? Pois a verdade é que este ano vexo a ben, sí, vexo a ben porque viñeron as chuvias cando tiñan que vir, limparon os ríos antes da freza, e ora en tramos baixos están empezando a verse subir os reprodutores, están os ríos ora con bo caudal e os frezadeiros limpos, entonces, bueno, os reproductores en ríos máis pequenos estánse vendo en máis ou menos as mesmas altitudes, e vexo vai ser unha campaña, polo menos de reproducción interesante, que se reflexará dentro de 2 anos, pero bueno, sí. Pero este ano, polo menos, vexo boas perspectivas. Se alguén da zona norte de Lugo, da Coruña, de Vigo, de Pontevedra, preguntara onde podo pescar na Limia, ti que río lle dirías? Ven aquí. Home, por suposto, o noso coto, o coto de Ponteliñares do río Limia. Para min é un dos mellores cotos de toda Galicia, claro. Sobre todo que un pescador sobre todo a mosca seca. A ninfa é un río, bueno, que ten algo de ramas no fondo dos arrastres que veñen de cotas superiores, pero a seca é un río, para pescar, é un río 10. Moitas gracias. De nada, vos. Feria del Salmón de Cornellana. Asturias. Carretes Holgo para la pesca de salmón a mosca. Carrete Holgo, hecho en Asturias. Sí, sí. Ahí le colocas tú el traje que quieres. En ese más o menos que se ha equiparado al este. Si es de color negro, más o menos que tiene un color oscuro. Estamos con David Acosta, que é un dos montadores nesta xornada de Sandías. Bueno, David, que tal? Como viche este primeiro taller de montaxe? Ben, para ser a primeira xornada que se fixo, ben, veo bastante xente, bueno, a maioría somos socios da Sociedade de Pesca O Peixe, pero bueno, ben, houve movimento, vamos. Hai xente da comarca, de toda a comarca sí, tamén, verdad? Sí, veu xente de Ourense, amigos nosos sobre todo, e, bueno, 2 tiendas, unha de Lugo, ben, non hai queixa, pasei a primeira vez, ben, a verdade é que non esperábamos tanto, eu polo menos, vamos. Que montache? Que moscas montache? Pois xa as quitaron, pero fixen un varón, un par de ninfas e un tricote. Para que fora vendo a xente. A xente preguntando, interactuando con vos, que é importante tamén desta jornada, claro. Sí, houve xente que, bueno, empezou a facer, montou algunha por primeira vez, xente pois que che pregunta que materiais utilizas, como faz, cal é mellor, cal é peor, claro, isto sempre desde o punto de vista personal. Non profesional, vamos, que aquí somos todos principiantes, como quen dice. Pois non laboa a todos polo traballo que estades a facer. Sí, que siga así, a ver o ano que ven como funciona, pero bueno, ben. Pesca Travel. Tu viaje de pesca. Mago Pesca Deportiva. Enchantada. Todo lo que necesitas para la pesca. Armería Pesca Deportiva Mago. Estamos con José Veiga, de aquí de toda a vida. Que tal, como ves a temporada, José? Bueno, eu creo que non vai estar mal de todo. Eu creo que sí, porque o río, vamos, no río onde pesco eu,
vai moi bonito. Vai haber auga para os miñoqueiros, vai este o río claro, Lodo. claro. É que con pouco auga a mioca non faimos nada. Eso está claro. E bueno, supoño que sí. Quedades poucos xa miñoqueiros, é un arte tradicional que... Moi poucos. Ahora todo o mundo lle pega por a pluma, a cola de rata. Eu a miña mao a cola de rata non me dá. Sí, verdad? Non, é teñoa, pero non. Cantos anos levas pescando? Ai, pois mira, teño 66, desde os 10, 12 anos que empecé a pescar. Moitas aventuras, verdad, Veiga? Moitas, ratos moi bonitos. O que pasa é que, bueno, é como todo, ten que gustarche. Pois que teñas unha boa temporada, que teñades todos unha boa temporada. Gracias. Festa da Troita da Pontenova. A Pontenova, capitalidade da pesca. Armería Estradense. Amplia gama de productos especializados en pesca del salmón y trucha. Estamos con Michael Conde, que é o tesoureiro da Asociación O Peixe, é dicir, tes un cargo importante. Sí, o máis importante, casi, que como Tes haxe os cartos. algún problema, linchamiento. Bueno, é un dato moi interesante o feito de que é a primeira vez que ti empezas a montar moscas, Sí, non? levo 2 anos que me declinei por este modo de pesca, e gustoume moito, pero sempre compraba ou me regalaba algún socio que me enseñou tamén a pescar. Como me gusta tanto, pois ahora puxeme a montar. Bueno, unha experiencia nova, pero a verdade que ten moitos matices para que quede ben, claro, pero bueno, todas as ninfas pescan. Hai moito que aprender, pero eso é bonito tamén, non? Sí. E bueno, foi unha toma de contacto que estuvo moi ben, a verdade que me gustou e animoume a dar o paso de empezar a montar as miñas propias ninfas e moscas máis adiante, porque ten xa máis complicación. E dentro do clube, como vedes esta xornada de montaxe? Sí, moi positivo, a verdade que moita afluencia de xente, moita xente que nos dixo que estaba moi ben feito, que quedou contenta, a xente quedou moi contenta. Repetiría de seguro, claro. Sí, seguramente. Maxia es una forma de entender la pesca. Maxia Rocks. Fisture Stream. Pesca en el delta del Ebro. Toda una experiencia. Riverfly. Distribución de materiales y equipamiento de pesca a mosca. Torno Roll. El torno. Alejandro Portela, artesán, montador de canas. Como foi empezar neste mundo tan complexo que montar canas? Bueno, pois empezou todo quizás no mundiño montando as moscas e despois por un gran amigo que montou un par delas, pois entroume a curiosidade de como facelas. Por nada, puxenme máis a obra. Ao principio foi algo bastante complicado porque non hai moita información sobre como facelo. Entonces, pois, entre este amigo que sabe xa un pouquiño, outro rapaz de por aquí da zona que tamén as fai, un libro que comprei, pois así empecé. Un pouco do que me dixeron eles, lín o libro, puxenme de diante da mesa cos materiales e así foi como empecé. É un vicio bastante grande porque teñolle moito vicio. Pero sano. Sí, moi sano. Gustaría meter máis tempo do que teño, porque ao final, pois,
necesítase o seu tempo para facelas, pero sí, non fago moitas, porque é así, non teño feito moitas, pero as que fago procuro que estean todas moi ben feitas ao mínimo detalle. Intento que cada cousa quede o mellor posible para que sean unhas boas cañas. Os blancs tamén son blancs de moi boa calidad. Hoxe, como vos comentaba, estou traballando con unha casa búlgara, pero bueno, a miña principal idea e o que máis me gustaría sería pois traballar todo con materiales españoles. Si que teño falado cos irmãos Leralta, que me levo moi ben con eles, e a miña intención é traballar con eles, e iso que vos comento, traballar con materiales e con cousas todo español. Esta en concreto foi a primeira caña que fixen. É unha caña para ninfa, moi lixeiriña. Podes probala se queres. Este é un blanc búlgaro, está montado con anillas monopata, un corcho AA e un portacarretes downlocking. Despois pois personalizo co texto, vale? O meu nombre, línea, ano de fabricación, número de caña, e despois aparte pois podolle poñer o nombre da persona que se lle fai a caña, sí. Elixir tamén os colores do anillado, bueno, pois así é como as fago. Namsen Salmon and Train Experience. La pesca del salmón en Noruega. Entre Cañas, tu revista de pesca. Este poste. Entón imagínate que llevo 3 voltas aquí. Pero aquí tiene 3 e 3. Son 9. Pero de aquí a aquí, deste poste aquí, voy a ver. Sí. Más ou menos así. De cabeza pillas a... Para enseñarte a montador. Vamos a facer máis corto para que se vexamos todos máis anchos. Todos igual, a 60. Que si non, a mitad do teñido. Más ou menos esa é a altura que se chega a esta para... Ángel Espinosa, pescador tamén, evidentemente, aquí, pescador de lance, verdad, Ángel? De lance, sí, señor, de rapala, encántame. Sí? Sí. Cantos anos pescando a lance? Yo creo, desde que empecé a conocer el rapala, pesqué la primera vez con él, ya me quedé enganchado con el rapala. Es una pesca muy bonita. ¿Tus ríos favoritos? Pues en Limia, las conchas, el río no es concha, pero bueno, tiene un tramito muy bonito que baja el agua del Salas, se cogen bonitas troitas, hay que tener paciencia, pero bueno, sí. Los compañeros están todos con la idea de que va a ser una temporada, bueno, por lo menos aceptable de inicio. Bueno, no tiene llovido como tenía que llover, para que limpiara el río, ya, porque limpiar el agua, porque medio ambiente no deja tocar ni una rama, pescar con rapala o cucharilla, con streamer y cosas de esas, prácticamente imposible, porque dejas todo enganchado en las ramas que hay en el fondo, como no te dejan tocar ni nada, pero bueno, yo digo como el compañero que has entrevistado antes, yo pienso que va a ser una temporada bonita, por lo menos el principio. Pescar sí que es cierto que a veces nos lo ponen difícil, ¿verdad? Difícil no, lo siguiente. Muy difícil, cada vez ponen más trabas a la hora de pescar, a la hora de... Están diciendo que el Blas
es una especie invasora. Exactamente, una especie invasora, no lo dejan quitar, porque han quitado rapala, han quitado vinilos, solamente puedes pescar con vinilos que imiten a un vertebrado. Invertebrado ya no puedes pescar, eso tampoco es así. Tienen que dejar pescar como tienen que dejar pescar. Siempre se pescó de esa manera y ahora un señor o una señora pues no te deja pescar en nada, entonces pues van a seguir con los blases en los embalses y en los ríos. No creo yo que haya críticas más constructivas que la de los pescadores. No, a ver, contamos la verdad, no contamos ninguna mentira ni nada. Simplemente que, joder, medio ambiente tenía que dejar un poquito de mano libre para hacer algunas posturas o algo, porque es imposible estar de silveiros, está impresionante, es imposible meterse y pasar con una caña, pescar ahí, aún menos todavía. Pues a ver si medio ambiente, aunque no sea todo el ambiente, que medio ambiente nos dejen. No sé. Exactamente, porque los cotos cobran. Sí. Yo no sé dónde meten el dinero, pero cobran. En limpieza, ya te digo ahora mismo que no. A ver si hacen caso, pero bueno, a ver. Este año va a ser igual que el año pasado, va a ser complicado de pescar, pero bueno, se presenta una temporadita bastante buena. Cucharilles Edu. Empresa 100% galega, tan nosas como a gaita. Sidrería La Mina, a Ponte Nova. Gastronomía gallega y asturiana en la Sidrería La Mina. Estas funcionan no Hacen máis tramos, pero a conectividade despois te xogas con gatos, tramos máis cónicos, máis largos. Queda más tupido ahí. O primeiro día, si é que eu non lembro, non? De feito, eu tive... Estamos con Marcos Bravo, que unha das sensacións desta xornada de montaxe, por canto monta baixos, e nós non coñecíamos esta maneira de montar os baixos. Hola, Marcos. Hola, encantado. Unha das sensacións, todo o mundo preguntándoche, todo o mundo, bueno, claro, quería saber. Sí, bueno, a ver, a idea surge un pouco previa á pandemia. Na pandemia cando desarrollas máis, porque con ese mes pico que tuvemos sin traballo todos, pues, bueno, empeza xa un pouco a desarrollar un poquinho a idea, pero ao final é algo que se ven facendo en Estados Unidos dos anos 50, entonces son ideas que retomas, que lees moito en inglés e intentas facer algo porque non hai produción en castellano de este tipo de baixos, que son os baixos clásicos, son os baixos torsionados, moito antes cos trenzados, moito antes cos anudados, e entón, bueno, un pouco traer aquilo ao día duxe. E despois pescando, que veremos como estira ese baixo. Sí, eso é. Pero bueno, a mecánica de ver como empeza, aparte utilizas un taladro, é artesanal, pero funciona de maravilla. Sí, é moi funcional para poder facelos en casa tranquilamente. E esa mecánica como é? A mecánica é que tú ao final o que consigues é entrelazar varias hebras, grupos de hebras, desde máis grosor a menos grosor para facer un cónico, e ao final o que obtés é un cónico anudado, o sea, non anudado, sin nudos, bueno, que ten unhas cualidades de que non ten memoria, que estira moi ben, que se impregna ou impregnalo con aceite de linaza, bueno, as típicas
grasas que se utilizan para sedas e demais, non colle auga, entonces para pescar a mosca seca é bastante adecuado. Entendo que a túa paixón é a mosca seca, non? Sí, home, no brao, na época de primavera brao é o que máis pesco, sí. En que ríos? Sobre todo no Miño, porque eu son de Ourense, queda ao lado de casa é o que utilizo, pero por toda a provincia, en Arnolla, vamos tamén no sur de Lugo, o Cabe, o Mao, todos estes ríos da contorna aquí da Ribeira Sacra e todo isto, si intento buscar sempre un sitio para poder ir un fin de semana ou cando se poida. Preguntabanche antes tamén se vendías baixos, decías ti, non, mira, que os fago para min. Sí, eu explico vos a todos, pero fago para min. Eu podo facelos ou se alguén me pide, eu podo facer algún, pero bueno, non hai un mercado no que se produzca. De feito, son baixos que se venden. O sea, hoxe se te posa a buscar en algún armería onde se vende, pero eu prefiro facer os meus propios porque os adaptas un pouquiño como pescas tú ou como, bueno, como cada un queremos, non? Esta demostración evidente de que os pescadores ao final a cabeza tampouco para. É así, o sea, está ben montar moscas, está ben facer os baixos e tal, pero sempre parece que hai como unha persecución de querer facer as cousas por un mesmo e, bueno, depende, eu polo meu traballo tamén teño moita destreza manual, entonces dáseme fácil este tipo de cousas. Pois non, boa, moitas grazas, Marcos. Vale, gracias a vos, The Fly Center. El mundo de la pesca a mosca. Vamos ver a exposición a tal. Cando vais un día a pero ahora simplemente máis grande non están escarmeos, macho. Restaurante Sidrería Casa Ricardo, Cornellana, el sabor de los pescadores del Narcea. Ríos e montes. A tu armería en Santa Comba. Draga Leralta Rods. Artículos de pesca. Cañas de pesca montadas en España y personalizadas. Destino Pesca. El mundo de la pesca en León. Estamos con Felipe Traveso, que é o alcalde de Sandiás. Felipe, bueno, imagino que contento con esta primeira xornada, por o público, pola aceptación que está tendo. Hombre, ademais organizada por un veciño de Sandiás, que me enche de satisfacción. E xa vexo, a cantidad de xente é moi animada, que é importante. Bueno, é un alcalde troiteiro, un alcalde miñoqueiro, senón non salía elexido alcalde aquí en Sandiás nin broma, Pois supoño que algo teria que ver eso tamén. Reparto troitas todos os días, non. Eu son un aficionado, si me gusta moito ir ao río e pescar troitas e comelas.
eu non digo, non as solto, se dan a medida, obviamente, vale? Pero sí me gusta moito pescar, moito. Non teño moito tempo, pero en canto podo vou. Bueno, como alcalde de Sandiás, a unha persoa, por exemplo, do norte de Lugo, ou da Coruña, ou de Vigo, ti que lle dirías, ven a Sandiás a coñecer un pouco esta zona de Galicia, esta zona da Limia, por? Pois mira, primeiro pola xente, que somos xente moi acolledora. Segundo, temos moitos puntos de interese, temos un mirador aí arriba, que se ve toda a llanura da Limia, espectacular, debe ser unha das mellores vistas da Limia. Ao lado hai a Capela de San Bieito, que tamén ten unhas vistas maravillosas. Temos a Torre do Castro, temos un montón temos 3 pazos, temos un montón de minas de auga, bueno, temos unha riqueza etnográfica moi boa. Todo moi sinalizado, non fai nada, sinalizamos un montón de puntos no Concello, aí ao lado do Concello hai unha pancarta grande e aí vedes todos os puntos de interese que hai no Concello. Nada, pois temos que vir un día a pescar co alcalde. Encantado, avisádesme e eu organizo. Moitas gracias, don Felipe. A vos. Lucris. Matzo. Cucharillas para la pesca. Casa de Cacheiro en el corazón de Galicia. Destino sostenible. Turismo comprometido. Casa de Cacheiro, Silleda. Bueno, moitas gracias a todos e hasta o ano que ven. En Monterroso, Pazo de Ludeiro, Monterroso. Apartamentos La Estación en Apontenova. La Estación en Apontenova. Despedímonos de Sandiás nun día de moito frío, como vedes vimos pertrechados para soportar estas temperaturas, por outra parte lóxicas destas datas, e despedímonos na súa espectacular e mítica torre, unha torre que o propio Duque de Lancaster intentou derrubar nas súas loitas contra Castela, pero non puido, si os irmandiños, como outras moitas do arte militar galego histórico e secular, pero que despois foi reconstruída e hoxe un gran símbolo, como eu penso que para a pesca na Limia, unha comarca que realmente respira auga, respira pesca, respira troitas, é moi importante a agrupación O Peixe de Sandiás, co seu líder ao frente, Alexandre Portela, que realmente fixeron un grandísimo traballo. Dámoslle a enhoraboa, por suposto, voltaremos o ano que ven, e o primeiro paso, sempre o máis importante, posiblemente o máis difícil, por suposto, esperamos que se repita. Insisto, grazas por cuidarnos e facer que o noso traballo sea moito máis fácil, o traballo da xente da Nove Televisión, e moitísimas gracias a todos por estar connosco.